Xira polas Rías Baixas do secretario de Estado de Turismo coincidindo co Día Mundial do Turismo. Tras o seu paso por Baiona, chegouse tamén ata o Concello do Grove. Ali mantivo unha reunión con representantes da Mancomunidade do Salnés coa súa presidenta á cabeza. Anunciou un investimento na comarca de máis de 8 millóns de euros dos fondos Next Generation. Unos fondos que han hecho un especial esfuerzo con Galicia, en 2 años 110 millones de euros, pero en esta mancomunidad han llegado 8 millones de euros. Ya son 8 millones que apuntan a esa transformación necesaria del turismo. Una transformación que tiene que ver con la sostenibilidad, que tiene que ver con la digitalización, que tiene que ver con la puesta en valor del Camino de Santiago, el origen de todos los caminos. A presidenta da Mancomunidade, que lembrou o peso do Salnés como polo turístico de Galicia, indicou que estes fondos aproveitaránse para a recuperación do patrimonio, o estímulo do comercio e a digitalización do sector turístico. Toda a nosa comarca se vai a ver transformada, se está vendo transformada con esta inversión dos Next Generation que vamos a poñer pouco a pouco en marcha por nos distintos produtos turísticos que temos na Mancomunidade, na variante espiritual, na ruta do País Sarmiento. Vamos ver cambiadas tamén os nosos povos, o centro dos nosos povos. Vamos, en definitiva, a modernizar a nosa comarca para que todas aquelas persoas, aqueles turistas que nos visiten este a gusto. A recepción do Grove produciuse horas antes do arranque da Festa do Marisco. O municipio mantense como un dos grandes referentes en materia turística non só no verán. Este evento gastronómico atrae a milleiros de persoas fora da tempada alta. Esta festa que hoxe vedes aquí, que vamos a iniciar en breves, é o gran escaparate da nosa vila a todos os que nos van a visitar durante os próximos 13 días, é a gran promoción que queremos facer da nosa vila, pero sobre todo é amosar a capacidade e os elementos turísticos que ofrece o Grove. Ademais, durante a visita, o secretario de Estado de Turismo avanzou tamén que a Deputación de Pontevedra vai formar parte dos grupos de traballo para a posta en marcha da nova plataforma de destinos turísticos intelixentes, un proxecto que rolda os 130 millóns de euros tamén de fondos europeos. Busca establecer unha comunicación en tempo real entre os destinos e os viaxeiros para mellorar a súa experiencia. As grandes inversións para transformar o noso modelo turístico, para seguir avanzando, para modernizalo, pois se dá por parte do Ministerio de Turismo. É o Ministerio de Turismo, a Secretaría de Estado, o seu representante Fernando Valdés, o que pode decir alto e claro que aquí se están investindo moitos recursos. En Engade Silva, a participación da Deputación neste proxecto vai na liña da folla de ruta marcada no organismo provincial de Endaianos, coa vista posta no turismo intelixente.